Máis de 30 clubs en categorías Benxamín e Alevín, entre os que se atopan os grandes equipos do fútbol galego, como é o caso do Celta, o Deportivo da Coruña ou o Lugo, pero tamén clubs de renome a nivel nacional e internacional, como é o caso do Villarreal, o Sporting de Xixón, o Porto ou o Fulham inglés, entre outros, tomarán parte neste torneo de fútbol base Concello de Rianxo e Escuriz. Ese día é unha festa do fútbol, o campo da Unión, en Vilas, en Asados, vai ser unha festa do fútbol, con presencia de milleiros de rapaces, os seus pais, as súas nais, disfrutando de equipos de renombre internacional, como pode ser o Fulham, ou o equipo holandesa, ou o Villarreal, ou o Porto, ou o Celta, ou o Deportivo. A partir de aí, pois todos os equipos que van estar connosco disfrutando das instalacións do Clube Deportivo Unión. Dende a organización destacaron os fins solidarios deste campeonato, xa que todo o recadado irá a parar á Fundación Aladina para o tratamento de nenos con cancro. Este torneo conxuga tres aspectos: o deportivo, o solidario e tamén, porque non, a repercusión mediática que trae este torneo así a Rianxo extensivo ao Barbanza. Eu voume quedar ca causa solidaria porque é un torneo que está para que todos os beneficios que se obteñan van a ir íntegros para a Fundación Aladina, que a Fundación Aladina pois é unha fundación sin ánimo de lucro, de que o seu objetivo é axudar os pequenos, os cativos adolescentes enfermos de cancro e axudar as súas familias a superar este trance tamén. Para eles, pois, a miña máis sincera gratitud polo traballo que fan. Espero que despois do 19 de maio pudera entregar unha boa cantidade económica para a súa fundación. Como apadriños do torneo figuran a atleta pobrense Lidia Parada e o futbolista ribeirense Adrián Armental, actualmente nas filas do Racing de Ferrol, que non quixo perderse tampouco a presentación. Dende a organización destacaron o apoio e a colaboración mostrada tanto polo Concello de Rianxo como tamén polo Club Deportivo Unión, que actuará de equipo anfitrión do torneo, así como tamén polas distintas empresas e casas comerciais de todo o Barbanza, ao redor dun centenar, xa que sen a súa axuda sería prácticamente imposible poder celebrar un torneo de tanta envergadura.